Circulando a órbita 2. É de color marrón oscuro, marrón clarito. E ten nombre de rapaz. A Terra circula na órbita 3. É o planeta donde vivimos. A Terra tene un satélite e chamase a Lúa. Marte circula na órbita 4. Chámanlle planeta vermello. Ten dous satélites chamados Fobos e Deimos. Júpiter circula na órbita 5. Júpiter é o planeta máis grande do sistema solar. Júpiter ten unha gran mancha vermella que un furacán. Saturno circula na órbita 6. Tiene moitos anéis. De color amarillo. Urano circula en la órbita 7. Llámelo xigante xa. Ese color azul. Neptuno circula en la órbita 8. Neptuno é o planeta que máis longe está do Sol. E ten unha mancha oscura que é unha tormenta. Poñamos rumbo á Lúa. A Lúa é o único satélite natural da Terra. Desde a Terra vemos as súas distintas fases. Na fase de Lúa nova non a vemos, pero podemos a ver en cuarto creciente, Lúa chea e cuarto menguante. Unha das cousas máis chamativas na Lúa son os seus eclipses.
avisar a Lúa diso. Un pequeno paso para o mundo, pero un gran salto para a humanidade. Astronautas, voltade rápido á nave. Temos que poñer rumbo á nosa galaxia, a Vía Láctea. A nosa galaxia ten forma de espiral, ten millóns de estrelas, entre elas o Sol. As estrelas son esferas de gas que emiten luz. Hai moitos tipos de estrelas. Dependendo da súa temperatura, son blancas, amarelas, azuladas, naranxas e vermellas. Fai moitos, moitos anos, o home mirou o ceo pola noite e imaginou que unindo as estrelas con liñas imaginarias podría crear certas figuras. Esas chamanse constelacións. O Sol móese diante de 12 constelacións, coñecidas como zodiaco. Aries. Tauro. Géminis. Cáncer. Leo. Virgo. Libra. Escorpio. Sagitario. Capricornio. Acuario. Piscis. Tantas cousas aprendemos nesta viaxe. Regresamos a Terra. ¡Adiós!